Coa convocatoria deste concurso de ideas, o Concello da Pobra quere dar cumprimento a un acordo plenario adoptado a principios de 2020 e que se viu retrasado pola irrupción da pandemia. Unha iniciativa que foi aprobada en pleno, que foi presentada por Nos Pobra, e que queríamos pois que se fixera realidade antes de rematar este mandato. Despois de todo este período dificultoso que tivemos co Covid e todo demais, conseguimos pois traer esta iniciativa a día de hoxe. Agora ven de convocar un concurso de ideas para a execución dun monumento que represente a loita contra a violencia de xénero e sirva como homenaxe ás vítimas. O Concello da Pobra ia dedicar un monumento a todas as vítimas de violencia de xénero, con especial relación ás mulleres asasinadas na nosa vila ou en relación coa nosa vila. Os interesados disporán dun prazo de 30 días despois da publicación da convocatoria no Boletín Oficial da provincia. Cada artista poderá presentar 2 propostas, achegando a súa memoria técnica. Estas obras teñen que ser inéditas e ser de creación propia e, ademais, cada persoa participante, cada persoa artista, pode presentar hasta 2 propostas. Vale, estas propostas, despois miña compañeira vai a contar como hai que presentalas, pero deben de facer alusión ao obxecto do concurso, que é a loita contra a violencia de xénero e a homenaxe ás víctimas. O xurado seleccionará un gañador tendo en conta non só a orixinalidade e calidade artística da obra, senón tamén a perdurabilidade e o mantemento dos materiais, posto que se instalará nun espazo aberto, e a viabilidade da súa reproducción en formato monumental. A perdurabilidade dos materiais e o mantemento da obra tendo en conta que se vai situar nun espazo aberto. A viabilidade técnica e económica para reproducir a idea proposta, a idea da escultura en grande formato. O concurso está dotado cun importe de 12.000 euros, 3.000 como premio para a mellor idea e 9.000 para materializar a súa execución.